Lores e Gulías visitaron esta mañá os traballos de mellora da Rúa Virxe do Camiño, unhas obras que se engloban dentro das melloras do Camiño Portugués o seu paso pola Boa Vila. Esta é a primeira obra que se iniciou, seguidamente se vai a facer a de Gorgullón e posteriormente, ou ao mesmo tempo Gorgullón, a do Ponte do Burgo, salida do centro histórico hacia o Ponte do Burgo. A obra consiste nunha cousa que nunca se fala, que é a reposición absoluta de todos os servicios máis modernos e máis actuais en todo o tramo. Uns traballos que consisten na mellora dos servizos co fin de modernizalos e que inclúe a Rúa Virxe do Camiño, José Casal e Mariscal Pardo de Cela. Vai quedar con plataforma única, un cambio absoluto de servicios, con arborado, se vai ampliar esa plaza de inicio da Virxe do Camiño frente a Eduardo Pondal hacia Eduardo Pondal, Eduardo Pondal, unha plataforma tamén única, que lle vai a dar, obviamente, unha presencia e unha prestancia á rúa totalmente diferente. Segundo confirmou esta mañá o alcalde, as obras estarán rematadas a finais deste 2018, con data do 31 de decembro. Uns traballos que, segundo Lores, marcarán un antes e un despois na calidade urbana desta zona da cidade. Unhas obras que contan cun investimento de 1.100.000 euros, os que haberá que sumarlle ata chegar aos 5 millóns de euros en traballos de mellora no paso do Camiño Portugués pola cidade.